Buenos días a todos, a todas, e perdonadme. É máis difícil que... Tomar posesión. Non deixe. Quero ler algo, porque se non leo xa non me parece que... Así que... Queridos veciños, veciñas, hoxe, despois de 13 anos no cargo do Concello de Vilamartín, ademais de outros 2 como concelleiro, falo-vos por última vez como alcalde e fago cunha mestura de emocións para poñer punto final a unha etapa moi intensa, exixente e complexa que marcou profundamente a miña vida. Cando asumín a responsabilidade de ser o vosso alcalde, fíxeno cunha chea de ideas e coa ilusión de servir ao meu concello e de traballar por cada pobo, por cada veciño, tanto se me votara como se non. Mirando cara atrás, podo dicir que cumprimos os meus obxectivos. Superamos momentos durísimos, como a pandemia, os incendios. Os incendios do verão pasado que foron tremendos. Outros inesquecibles, como o día que se celebraron en Corgo as letras galegas. Nestes anos, melloramos os servizos de alumeado, treidas de auga, así como os accesos ás rúas dos povos Correxais, Cernego, O Mazo, San Vicente, Portela, Arcos, Arnado, Penouta, Córgomo, Vilamartín e San Miguel. Foron proxectos, moitos proxectos acadados, moitos os que están en marcha aínda e outros moitos os que quedan solamente esbozados. Quedan marcada unha línea que entendemos que se vai a continuar. Afrontamos desafíos económicos, sociais, medioambientais, pero os maiores logros do municipio do corazón da comarca de Valdeorras acadáronse gracias ao esforzo, a unión e a xenerosidade que demostrou e demostra a nosa xente a través dos grupos de voluntarios de equipo de protección civil e das distintas asociacións que dinamizan a vida dos povos. Foi un traballo ímprobo. As asociacións estoulle tremendamente agradecido. Dinamizaron a vida nos povos. Foi un gusto traballar con todos eles. Aínda que tuvemos momentos complicados e difíciles, pero foi un gusto, porque sempre estuveron disponibles. Cando chegamos había moi poucas asociacións. Casi ninguna delas estaba traballando. Ao final, esas asociacións fixeron un traballo impresionante durante todos estes anos. Desde os coveiros, que fixeron cantidad de cousas, as asociacións como veciños e veciñas de San Vicente, de Cernego, de todos estes pueblos que fixeron as súas propias asociacións e tuveron cantidad de detalles a hora de facer traballos polo povo. Nese sentido foi impresionante. Durante este tempo aprendín que nun pobo pequeno a política non vai de siglas. Non vai de siglas nin de cores. Vai de persoas. Vai de veciños. O que menos lle importou aos veciños é se era roxo ou se era azul. Importáballe que estuveras. Por eso, os que vides detrás, esa é unha teima que ten que ser así. Os veciños, nun pobo pequeno como é o noso, o que queren é ternos aí. É ternos disponibles, estar disponibles as horas que fagan falta.
Por qué? Porque ese pequeno problema que para nós nos pode parecer pequeno, a ese veciño é un mundo, e é unha solución nese momento. Así que é preciso ter o teléfono as 24 horas abertas por veciños. É totalmente preciso. E nós, nese sentido, fixémolo. Custóunos, pero fixémolo. E conseguimos que os veciños tuveran ese servicio. Non consiste únicamente en xestionar uns orzamentos ou executar obras. Gobernar significa escoitar, estar preto das persoas, compartir as súas preocupacións e buscar solucións con humildade e compromiso. Humildade. O alcalde é o que está ao servicio das persoas. Sempre. Non confundamos nunca as persoas ao servicio do alcalde. É o alcalde o que está ao servicio das persoas. Humildade. Voume coa satisfacción de ter sido o alcalde dos meus veciños, de ter estado sempre disponible, tanto nos momentos de celebración como nos máis duros. Márchome coa tranquilidade de ter traballado con honestidade, dedicación e respecto cara a todos. Sei que quedan cousas por facer, e quizás houve decisións que puderon tomarse de outro xeito, é verdade, pero sempre tuve a vontade de servir os intereses deste municipio con todas as miñas forzas. Quero expresar un meu máis sincero agradecemento a todas as persoas que me acompañaste neste longo camiño. Grazas a todos os concelleiros, as concelleiras, algúns deles xa faleceron, José Luis, Juanín. Independentemente das súas siglas políticas, as diferenzas son legítimas en democracia, pero sempre buscamos que os intereses de Vilamartín estivesen por encima das discrepancias. Grazas aos empregados do Concello. O seu traballo é fundamental para que o Concello funcione e para que os servizos cheguen aos cidadáns. Grazas outra vez ás asociacións culturais, deportivas e veciñais que manteñen viva a identidade dos nosos povos. Grazas ás veciñas e veciños que me elixistes, me apoyastes e me animastes no día a día. Aos maiores, porque sodes un exemplo de esforzo e perseveranza, e aos mozos, porque representades o futuro e a esperanza desta terra. Grazas á prensa. Grazas. Sempre me tratastes con respecto. E nunca mirastes se era dunha cor política e outro, e de verdad me satisface moito o feito de que a prensa non se mostre nada máis que para recoller o que se lle transmite. Nese sentido, estou moi agradecido coa prensa da comarca de Valdeorras. Moi especialmente grazas á miña familia. Disculpa, a verdad que para min foi duro, pero para eles máis. Grazas a familia, grazas Tere. Grazas, pai. A partir de agora, deixo de ser o vosso alcalde, pero seguirei sendo un veciño comprometido co benestar desta terra. E sabeis que podéis contar comigo para o que sea. Eu quedarei nese grupo de voluntarios. Ese grupo de voluntarios que tan boas labores fixo neste concello e que lle agradezco inmensamente non só os de Protección Civil, sino a cantidad de xente que se fixo voluntaria solamente por axudar o Concello. E o día a día. Moitísimas gracias a todos eses voluntarios.
Seguirei celebrando os seus éxitos, defendendo os seus intereses e sintíndome orgulloso de pertencer a unha comunidade traballadora solidaria e chea de futuro. Pido vos que recibades a nova corporación con mesmo respeto e a mesma colaboración que sempre me brindastes a mí, xa que eles serán quenes dediquen o seu tempo a facer esta labor tan gratificante pero ao mesmo tempo tan exixente. A Telezade e o equipo de goberno que asuma esta responsabilidade desexolles acertos, fortaleza e capacidade de diálogo. Gobernar Vilamartín é un privilexio, pero tamén unha gran responsabilidade. Non malmo máis. Só dicirvos que foi unha gran honra representar ao noso concello, a súa xente. Estaredes sempre no meu corazón, nas miñas lembranzas. Moitas gracias de todo o corazón e hasta sempre. Viva Vilamartín e os povos de Vilamartín.